O meu nome é Xenebra, vivo no castelo de Tintagel e son esposa do rei Artur e filla do rei Leatengrans. Nacín en Camelot e fun educada polos mellores mestres de Bretaña, polo que non terei dificultades en realizar un longo papel cinematográfico. No meu tempo libre gústame moito ler. De feito, un dos meus libros preferidos é este, Cousas, escrito por vostede mesmo. Cociñar, co que poderei levar algún aperitivo, e tecer, polo que me ofrezco voluntaria para confeccionar parte do vestiario que se utilizará na rodaxe. A miña infidelidade ao rei Artur aportalle a miña persoa moita astucia e interese, pero estou condenada a pena de morte, e a participación no filme poderá axudarme a liberarme de moitos prexuizos que me teñen certas persoas. Ademais, posúo transporte a caballo. Considero que eu son a persoa perfecta para realizar este papel. Falo castelán, catalán, galego, alemán e francés, co que podería converter o filme nun fenómeno internacional.